mejor día para vosotros, ni en cuanto a la forma, ni en cuanto al resultado del partido. Buenas tardes. Bueno, sabíamos que veníamos a un campo difícil, un campo complicado, un campo que por las dimensiones pues no nos favorecía en nada y aparte, bueno, pues con todo lo demás, que el agua, el aire, pues al final el partido creo que se nos ha ido totalmente al extremo contrario donde realmente nos beneficiaba. Pero bueno, esto es fútbol, ya está. Felicitar al rival porque se ha adaptado mejor a esta situación, ha sabido interpretar mejor el juego. Nosotros durante el partido, sí es verdad que con el 2-0 tenemos una ocasión clara, que si metemos ese 2-1, pues igual nos hubiésemos podido meter en el partido, hubiésemos a lo mejor apretado un poquito más al rival, pero en líneas generales no hay nada que objetar. Es un partido en el cual, pues bueno, no hemos, voy a repetir, no hemos sabido interpretar la forma de jugar, porque no es fácil, no es fácil jugar en este campo. Y nada, desde aquí agradecer a los chavales porque sí es cierto que se han dejado la piel, han dado todo en el campo y hoy no era el día nuestro. Supongo que el adelantarse pronto del Corujo también no les ha ayudado, pero hablaba de ese 2-1, tampoco han tenido ninguna llegada, no han hecho ningún remate a portería. ¿Nosotros? Entre los tres palos. No, sí, pero tenemos una que está en la línea de gol y la echamos por encima, que era el 2-1. Si no se acuerda, miren la segunda parte. Yo creo que es fuera de juego, ¿no? Fuera de juego, ¿no? No sé, bueno, igual ha pitado fuera de juego, pero yo creo que no. Saca de puerta. La echamos por encima de, la echamos por encima de, bueno, no da igual. Si así es, lo único que podíamos haber metido es en el partido. Si es verdad que no tuvimos nada que hacer. Te estoy diciendo que hay que felicitar al rival porque ha sido mejor, pero si es verdad que si metemos esa, pues bueno, igual el rival le da un paso atrás, nosotros nos venimos un poquito arriba, pero no hay nada que objetar. El rival ha ganado bien, ha sido mejor, ha sabido interpretar mejor las cosas y ya está. Si no voy a entrar en polémicas, ni quiero. No estoy diciendo que merecimos ganar ni nada, todo lo contrario, he dicho que ha sido mejor el rival, pero sí que en esas circunstancias, si nos ponemos un 2-1, pues igual puede cambiar a lo mejor el partido. Y lo que decía, felicitar a los chavales porque se han dejado la piel, han hecho un gran partido en un escenario que es totalmente contrario donde nosotros no sabemos desenvolver y bueno, pues han dado la cara y no ha podido ser. Ya está, no pasa nada. Otra semana y a seguir trabajando. ¿Qué tal, Míchel? Boas tardes. Hola, boas tardes. Foi un partido hoxe importante para vos, no que creo que non sei se foi o mellor partido de toda a temporada porque tanto na vosa área como na contraria fostes moito mellores que o contrario. Sí, a ver, fomos quen bueno, de ter ocasións para facer goles e sobre todo ser capaces que non nos contraatacaran. Bueno, conto non tiveron casi ocasións, bueno, contra o que tiñamos diante, pois é moito dicir, non? Un esforzo de concentración máximo nos 90 minutos, sin cometer erros, tendo unha chegada masiva á portería contraria. Es que Sí, a ver, o partido pedía eso, concentración, bueno, nos soubemos adaptar ao campo, bueno, penso que foi que saí todo casi a perfección, non? Mesmo, incluso podemos pensar que na segunda parte o cansancio podía facer mella, nada deso. No, o que sí que bueno, tardou en chegar ese terceiro gol que penso que o estábamos a merecer. Cando marcamos, pois sí que pechou o partido. A partir dese momento foi incluso disfrutar, non? Que outras veces non dá tempo, e hoxe incluso pudestes. Sí, a ver, hai que darlle moito valor a todo, porque, bueno, la verdad que foi un partido, o que dicía antes, non? Que o rival é un rival, se non o mellor, dos mellores da categoría, e, bueno, estivemos a un nivel espectacular, a verdad. Tal como estaba incluso o campo, podíamos pensar que o equipo podía abusar do pelotazo, pero nada máis lonxe da realidade. Non, de feito, penso que de saída nos perxudicaba máis a nós que a eles. Eso estou convencido, pero bueno, nos soubemos adaptar. Despois do golpe do outro día en canto a derrota, que podíades ter un día malo, volver desta maneira, creo que o equipo aínda o... Sí, sí, a ver, o equipo gañouse o dereito a xogar mal algún día. Facía moito que non facíamos un partido non ao noso nivel, e hoxe, pois, bueno, o volvimos a facer. 21 puntos nesa raya psicolóxica mellor dos 40, entrar nesta igualdade que hai, como se puxo xa xornada, con esa tranquilidade, ten vos que dar un horizonte tranquilo de cara á permanencia. Sí, estamos, penso que, bueno, que preto de poder xa empezar a falar de outras cousas, aínda que, bueno, temos que seguir sendo cautos. Ante a visita evidente do Castelo, que é outro partido complicado, isto tamén reforza e dá tranquilidade para afrontar outro partido mayúsculo. Sí, a ver, o rival pois vén de perder esta semana, o campo penso que nos vai ben, bueno, a ver, haberá que ver si de quen xoga deles, non? Porque, bueno, teñen xogadores diferenciais, bueno, vai a ser un partido complicado, sí. Por último, pasaste esos tres primeiros con 4 puntos dos 9 posibles. Creo que é un balance moi positivo, eh? Sí, sabíamos, sí, sobre todo como está sendo todo, penso que ao que hai que darlle valor, non? Ao final, pois facer os puntos é un pouco a consecuencia de como está o equipo. Grazas, Míchel. Vale, gracias a ti.